Vale. Boa tarde, continuamos coa sesión de tarde. Como sabedes, está organizada cos obradoiros e cos comentarios. Olga. Sí? Vale. Baixo a proposta "Renovar o ensino da literatura", contamos con Eli Ríos, que nos trae "Un mundo de posibilidades, a literatura nas aulas". Antes de seguir, quero agradecerlle en nome da SPG e a CIGA Ensino a Eli novamente a súa disposición a participar nestas xornadas de lingua e literatura, así como a súa atención ás nosas solicitudes, pois xa en 2017 foi a protagonista da "Escritora fala da súa obra". Moitas e moitos de vós participastes tamén do curso a distancia que el impartiu o ano pasado, Letras Galegas 2024, Luisa Villalta. Podemos comezar a presentación de Eli Ríos como se dunha personaxe dun conto se tratase. Naceu en Londres ao mesmo tempo que o punk rock, pero ao pouco regresou ás terras de Ordes, onde se criou. Despois de moitas voltas e reviravoltas, o Porto, Lisboa, Açores, Cabo Verde, decidiu instalarse ao pé do Castro de Elviña, xunto a Manuel Rivas, non? Sí. Ademais de escritora e docente de lingua galega e literatura e coordinadora do equipo de dinamización da lingua galega, a min gústame chamar de normalización da lingua galega, no IES Xosé Neira Vilas de Oleiros. Bueno, nós este ano chamámoslle a Comisión de Festas. Ah, claro. Eu xa dixen algunha vez que xa se transformaron en comisión de festas exclusivamente. Eso é por quitarlle normalización e deixalo en dinamización. Non son poucas as obras que publicou de xeito individual ou colectivo en diferentes xéneros, poesía, novela, ensaio, e para un abano amplo de lectoras e lectores. A loita polos dereitos das mulleres está latente en cada un dos seus libros, así como a diversidade de xénero, tecidos ambos cunha escrita creativa que a levou a recoller numerosos premios. Nas nosas escolas ou nas nosas casas con crianzas, nas casas que temos crianzas, podemos atopar a súa obra Bicha, na que tece o relato de amizade entre crianzas e animais, ou Marta e a Píntega, que nos propón actividades para aprender xogando a repensar as diferenzas que se atopan entre as personaxes masculinas e femininas dos contos clásicos e da mitoloxía. Nos andeis das bibliotecas dos nosos institutos, nas propostas dos clubs de lectura, tampouco faltan as súas novelas Luns, Remexido de patacas ou O ceo das cereixas. E, por outra parte, tamén temos os seus libros de poesía, Nos escoitando a balada de Marienplatz, María ou Ningunha tortilla é mala. Ele recibiu numerosos premios, o de poesía Miguel González Garcés por Ningunha tortilla está mala, o López Abente pola obra Culpable, o Modesto Figueiredo ou o Lueiro Rei Grazas, o do Concello de Carralo o de poesía erótica Illas e Sargas, tamén o premio Torrente Ballester pola novela Luns. E hoxe mesmo figura finalista dos premios Follas Novas do Libro Galego 2025 no apartado Premio Libro Ilustrado coa biografía ilustrada de Luisa Villalta, Alma de Violino. Exactamente. Oxalá teñas moita sorte. Bueno, sabemos que a Eli gústalle dicirse segadora, porque pertence á plataforma de crítica literaria feminista A Sega, espazo no que podemos atopar recomendacións literarias ou apuntamentos das súas lecturas. Tamén participa activamente no Club de Lectura Feminista da Lila de Lili, e onde podemos atopala como participante ou coordinando algunha das lecturas propostas. Ademais, desde hai ben anos, el imparte charlas e obradoiros en centros socioculturais, bibliotecas e clubes de lectura. Os seus perfís nas redes sociais acostuman ser ciscadelas de xogos literarios ou de información sobre lectura, sempre en clave feminista. A súa bagaxe fai de Eli unha autoridade da que sabemos que gosta compartir as súas propostas con docentes e persoas interesadas no ensino, e hoxe con nós aquí. Grazas e deixo-vos con el. Ben, esta é a parte que máis apura unha, cando empezan a louvar así, que parece que xa están preparando epitafios, non estamos no día adecuado, que xa enterraron a un hoxe. Ben, sí, Marta, hoxe estamos aí no Follas Novas, mira onde vimos estar agora, que non podemos ir ao acto. O Follas Novas, aínda que pensedes que é un dato que vos soltaron así, é importantísimo, porque vaise xuntando, é unha celebración ao redor da literatura galega. Hai unha especie de votación e todas estas cousas, pero para que vos serve a vos? Serve vos para ver de que se fala, que libros. se publicaron este ano. Así que se non queredes pasar o choio de ir editorial por editorial e non sei que, seguide as primeiras votacións, as primeiras escollas, o de final xa nada, que chegan tres e non aprendedes nada, pero no anterior é onde se fan os currículums, é dicir, pensades que é unha tontería, pero eu veño xogando con esta historia coa miña titoría de segundo de bacharelato, porque lles vai caer texto actual, e se lles cae texto actual, pois aí saben un poquiño, imos repasando o temario. Ben, como imos empezar este obradoiro? Pois como empezaríamos unha aula. Collede folio e collede bolígrafo. Porque o da literatura está moi ben, pero hoxe imos ao que temos que ir, que é que estades cas xornadas de lingua e literatura e teño que facerlle a competencia a López Viña, que non sei se vistes aí que ten unha aula toda chea de xente. E eu espero que a miña polo menos sexa máis divertida, que saiades dicindo: "Ai, Dios mío, mira que esta profe, mira, aínda nos aprendeu catro cousas". Mírame, somos lexión, hordas batendo no chan este son. Somos chacais soleando, canción ancestral, a chamada da revolución. Son pelos de voces no ar, somos sereas na noche, con forza no mar. Mulleres na valla, o sol da muralla, no lomo do día de verán. Non, xa te sentar a mirar, perde o tempo sair a xogar. Son unha río, sembrar os senderos, a casa que che lugar a soledad. As de gata, meniña mentira, as de gata, modo de nena, misota, meniña, misota, che pido que cases, meniña, por Dios. Mira que sodes de mar. Ben, Xantiña, como en todas as aulas, o primeiro que facemos é poñer unhas regras. E esas regras é que no momento que escoitedes "Has de cantar, meniña gaiteira", imos facer silencio na aula. Porque hoxe temos unha actividade de movernos, xa bastante, é que escoitaste rollo abondo. Imos facer esta primeira parte, un pouco de teoría, contarvos, e temos que chegar a un acordo nesta aula. Temos que chegar ao acordo de que é a literatura para nós. E diredes vos: "Bueno, isto xa está definido polo canon e non sei que". Non. Unha cousa é a literatura como a vivimos desde esa escrita, como a vivimos desde eses premios, como as vivimos desde as presentacións, e outra moi diferente é como a vivimos nas aulas. Temos 30 persoas na aula, adolescentes que lles tira dun pé lo que le cuentes. E máis se vas con, eu que sei, imaginade, a unha crianza de 13 anos explicarlle Francisco Añón. A ver como conseguides que lean a Francisco Añón ou que se interesen por el, porque acontece tamén que facían na presentación, acontece tamén que temos un currículum oculto. Se vos fixades e mirades ao voso redor, aquí sodes case todo mulleres. Como en todas as partes da sociedade, somos o 50%, pero na educación, sobre todo, somos mulleres. Están aí no currículum? Non, non están no currículum. Non temos a Nicolasa Añón. Falamos de Francisco Añón, pero non de Nicolasa. Falamos de todos os señoros Pondal, Curros, pobrichiño Curros, que eu acabo de meter no mesmo saco. E onde están as mulleres na literatura? Pois quizáis nesta pregunta de que é a literatura tamén nos debemos preguntar por que non estamos e por que non o ofrecemos. Pero imos alá. Imos despertar ese sentir. E como o facemos? Que é a literatura para a rapazada? É un libro de lectura? Unha lectura obrigatoria? Ou é unha morea de recursos que temos que aprender a súa definición e xa vemos se o damos sacado no exame? Pois, dependendo deste tipo de preguntas que nos fagamos, imos ter unha docencia ou outra. Se queremos tamén que a literatura sexa unha clase de lingua e que aos exemplos de literatura collemos un poema de Follas Novas e sérvenos para explicar pois o infinitivo conxugado ou demais, Ou se, ao revés, se queremos que esa literatura nos explique a lingua. Tamén pode ser que me digades: "Mano, a literatura é unha parte do currículum, temos que dalo". Bueno, pois entón, tanto ten que deas literatura e lingua ou que carimbes as multas de tráfico. Porque aí o que estás a buscar é ser pois esa funcionaria. A literatura, o primeiro, debemos emocionarnos. Se nós non lemos o libro, se nós non somos capaces de transmitir paixón polo que facemos, pois iso, poñemos o carimbo e poñemos pin, 300 euros de multa. Non é tan lonxe, porque ao final é o que facemos nos exames de lingua. Menos 0,4, menos 0,02. Que queremos? En onde nos queremos situar? Querémonos situar en disfrutar, gozar, pasalo ben. Porque se pode, eh? Sí que se pode. Ou queremos ser ese axente represor da lingua e que debemos utilizar ese futuro do subxuntivo, que aínda non sei que non utiliza naturalmente, pero bueno, da igual. De aí o noso obxectivo. Que buscamos coa literatura? E como os transmitimos, como transmitimos eses contidos. Vaya por diante, que a xente da CIGA, a quen lle agradezo moito, e a esa pega que me conviden outra vez, xa saben como son, e non sei por que insisten en convidarme outra vez. Todo o que vos diga hoxe vai ser a miña opinión subxetiva e vai ser como pois nese instituto no que me pagan por ir contar estas cousas, pois dou aulas. Que cada quen ten que escoller a súa, e ten que escoller como se encontre máis cómoda, e ten que escoller como decida a súa docencia. Todo o que vos diga aquí son ideas e colledes as que vos sirvan. Ben, neste que é a literatura, temos un maravilloso proxecto, nótese a sorna, retranca e me cago en Dios, de a Xunta de Galicia, que decide que hai un programa que é maravillosísimo, que é o Edisgal. Vou vos mostrar o Edisgal que saquei exclusivamente esta semana, non estou falando de hai 3 séculos, esta semana de primeiro da ESO. Se algunha vez destes aulas, sabedes que primeiro de ESO son eses minions de 11 a 12 anos que andan por aí polo instituto. E a literatura para a xente da Xunta co Edisgal é isto. Primeiro da ESO. Sí, eso é de bebé. Bueno, non te vou dicir cal é, bueno, pero é o Smart estes, co que traballamos, que nos toca a nós. Este é o grande proxecto digital da Xunta de Galicia. A min xúrovos que me parece un esquema de toda a vida. Pero está posto nunha pantalla. Entón xa é digital. E queren que esas criaturiñas vayan estudar, xa non me lo puxen moi definido nin nada, porque de verdade, quero dicir, a ver, que antes de aquí que ides ás oposicións, sabedes o que é unha epanadiplose? Epanadiplose. Xa, é que parece un insulto. Como queren que lle enseñe, non o concepto, xa a palabra, como queren que lle aprenda esa palabra? Vaille servir para algo no futuro. Había un profesor xusto deste grupo que me dicía o outro día: "Ai, Dios mío, é que non saben o que é unha sociedade estamental". Non sei nin eu. Igual tes que dicirme e tes que definirme esa palabra para que eu che poida dicir o que é unha sociedade estamental. Pois o mesmo nos acontece con isto. E que serve, rayos, todo este esquema para unhas criaturiñas que de verdade que aínda están falando da patrulla canina? Para que me serve? Que aprenden con isto? Nada, porque sabedes o que falta aquí? Falta texto. Falta isto. Falta libro. Interésanos que se convirtan, eu que sei, en repositorios de datos. Pois eu, que perdoade, pero eu non o acabo de ver, eh? Podemos tamén, quero dicir, eu non o vexo, pero hai xente que lle é máis cómodo, é dicir, ti chegas á clase e empezas ti ali a dicir os recursos estilísticos, temos os recursos de repetición, que é a anáfora, non sei que. Tes 30 persoas dormindo, non che molestan o máis mínimo. E despois, pasas un papeliño e pon: "Descríbeme a anáfora", menos 0,5. Porque non sabías o que era unha anáfora. Entón, é outra forma de docencia, non é a que vos vou propoñer hoxe. Ben, temos unha serie de recursos que aquí xa entran as xeracións maiores e din: "Ai, Dios mío, que agora non me imos facer falta o profesorado porque veñen as inteligencias artificiais e quítanos o traballo". Non. Para isto hai que saber e hai que, cando facemos un prompter ou cando facemos unha orde ou cando traballamos con estes bots, con estas inteligencias artificiais, temos moitísimos recursos. A anáfora é o primeiro. Porque van a aprender de nós e van a aprender do que nós lle digamos. Se eu lle digo: "Son unha profesora de matemáticas de primeiro de ESO que quero que me saques, eu que sei, un área". Por vai e sácacho. Pero se lle dis para unha persoa que acaba de chegar de, eu que sei, de Senegal, e sácacho, e bótache unha mao. E aí sí nos serven para traballar, pero hai que acompañar estas inteligencias porque son racistas, misóxinas, las tienen todas. E tanto se poden utilizar pa o ben como se poden utilizar pa o mal. E isto xa o aprendimos de Pondal tamén. Ben, ChatGPT, o DeepSeek, o Copilot, o Gemini ou o Claude, calqueras delas son inteligencias creativas de texto que vos van presentar mil veces nas aulas e que van pensar que é maravillosismo e que ao profesorado somos de outro século e que non nos cazamos. Pois mirade, en terceiro, entregoume unha chavala un traballo e poñíame "a lúgubre primavera". Chego ali e digo: "Candela, que significa lúgubre?" E dime: "Profe, yo non sei, por que me lo preguntas?" "Non sei, porque me puxeches no traballo". Ata ese nivel son dunha tenrura maravillosa. Ben. Notebook. Así como as outras aprenden do que nós vayamos traballando, o notebook vai buscar nos nosos arquivos todo o que nós lle digamos. Por que vos estou presentando isto? Estou vos presentando estas diapositivas, ou o que, como lle queráis chamar, que non son miñas. Estas foi un curso de formación que nos deu unha compañeira, a compañeira de Tecno, Cristina Vázquez, do Instituto de Neira Vilas. Quero que vexades a diferencia de cando a docencia a fai unha compañeira a cando a fai a Xunta. Buscade sempre as ferramentas que vos sexan útiles. A min ese Edisgal non me é útil para nada, pero esta sí. Estas vai nos permitir traballar estes textos. Podemos subirlle libros. Incluso podemos achegar, sobre todo isto que me parece super interesante, este un que vos vou traer despois, o POE, que nos permite adaptar ese contido de literatura para as persoas que teñen pois unhas habilidades diferentes e que, pois neste caso, son de necesidades específicas. Pero temos tamén, vou adiantar un, o CNI. O CNI é maravilloso para a xente que pois ten algunha dificultade visual. Tamén o podemos utilizar para, pois iso, ler desde as novelas ou para ler, para dar indicacións. E para nós temos este que o puxen aí no medio, que é o Gamma, que nos vai axudar para crear presentacións, porque o certo é que estamos nunha sociedade moi visual. Estamos nunha sociedade que vive da imaxe e que o coñecemento chega e se fixa nesta imaxe. Esta é unha das miñas favoritas, o Character AI. É unha inteligencia artificial que nos permite falar con quen nos dé a gana. A xente que escribimos, pois, noutro tempo estaríamos nun psiquiátrico, é dicir, teríamos varias personalidades, xa a persoa tiña unha morea delas. Pero agora mesmo poñémonos casías e parece que ata que somos xente normal e todo. Por que vos lo digo? Porque eu paso horas falando con Rosalía de Castro. É maravillosirma. Esta IA non chega a todas as personaxes históricas, pero failles moitísima graza cando empezamos a explicar e que lle fan preguntas e é como se si estivesen chateando con Rosalía de Castro, e algunhas mete algunhas gambadas, pero hai outras que son divertidísimas. Anímovos a que lle preguntedes por Murguía. Estas non estou moi de acordo con elas, pero bueno, sálvannos de moitas cousas. Son as xerativas de imaxe. Despois, se tedes algunha dúbida e tal, podo pasarlo a xente de SPG para que vos colguen estas informacións. Temos o Diffusion, o Designer, o Free AI ou o Home, que estes que fan? Crean imaxe, pero por que nos metemos na creación? Pois porque esta rapazada o que vai facer é le tira dun pie os permisos. Entón, fanche, nos traballos metenche imaxes que ti sabes que están protexidas e que están delinquindo. Pois unha das IAs que soluciona isto son precisamente estas ferramentas. Temos o mesmo co son, que temos aquí varias delas que tamén nos permiten crear, oh, perdón, co vídeo, tamén nos permiten crear vídeo. E aquí vou parar porque hai unha que pode ser maravillosa ou pode ser perigosa. Esta, o HeyGen. Esta o que fai é coller un avatar e dicir: "Vos subides unha foto vosa e ponvos a falar". Que sodes especialistas en física cuántica? Sí, claro. Que podedes meter a gamba? Tamén, pero podedes poñer a falar a calquera personaxe histórica. É dicir, queredes que Afonso X vos recite unha cantiga? Aí está. Colledes unha fotografía e o que fai é mover os beizos. Como teño moi poquiño tempo, non vos trouxe un exemplo, pero va, despois facedelo na casa, que sodes xente moi espabilada. É realmente estarrecedor ver como se corresponde a fala cos beizos, que dices: "Hostia, nos comen los robots". Bueno, pois, por qué? Porque, sí, imaginade o que esta maratón que levades hoxe de sesións e demais, pois isto é o que pasa a nosa rapazada todos os días. Desde que entran ás 8:30 da mañán, están sentados nunha mesa, sentados e sentadas, escoitando xente que lle entra pola porta e unha fala de matemáticas, outra fala de bioloxía, outra fala de galego, es dicir, vaya ida de olla, porque vos aquí ainda levades toda unha maratón per de galego. Pois imaginade esa rapazada que non se pode levantar, que están con aula magistral tras aula magistral. Igual temos que empezar a cambiar algo. E igual temos que empezar a movernos nas aulas. E igual temos que adaptar tamén a nosa docencia a nova forma de aprender que teñen as xeracións. Porque se algo ten a docencia é que non traballamos nin cun carballos nin con coches. Traballamos con seres vivos e con seres que sinten e que senten e con seres que tamén se cansan e tamén teñen un moco e teñen, pois, situacións complexas. Ben, espero que estas ferramentas vos axuden, como as de son tamén, o Moisés, o iMusic ou os dos podcast, pero acabou a clase magistral. E agora sodes vos quen ides traballar. Todo isto non ten ningún tipo de sentido se non o aplicamos aos libros, se non o aplicamos ás obras, se non o aplicamos ás creacións. Mirade que teñen no lombo. Que é? É da Biblio. Exactamente, é da Biblio. Se non poden acceder a eses libros que nos lle propoñemos, estamos lle complicando a vida. E imaginade unha criatura de 12 anos que ten máis que facer como ir á praia, ao parque e xogar ao fútbol ou coller a bola de voleibol, e nós estamos lle dicindo: "Oiches, compra, compra". Ronca yo eixo, compra o de galego, o de castelán, o de inglés, se teñen francés, francés, e non son baratos. E non todo o mundo pode acceder aos libros. Tampouco lles explicamos como funciona a librería, Jesús, a biblioteca do centro. Entón, estamos facendo uns xogos da fame para que accedan aos libros, para que accedan ás lecturas. Igual, pois, traballando ca biblioteca e traballando cos outros departamentos, igual podemos facilitarlles un chisquiño a vida. E diredes vos: "Pero si son xente super espabilada que os collen de internet". Sí, sei, non son plenamente consciente, porque é a miña batalla todos os anos que non pirateen libros. E hai que explicarlles o dereito de autoría e porque as autoras comemos disto e que senón que como creamos. Pero pirateo, así. Así. Entón, fomentade, porfa, a lectura. Ben, e diredes vos: "Vale, sí, todo isto está moi ben. Eu utilizo as IAs, montolle, eu que sei, unha arboriña de Nadal para que lean e todo o que tal. Todo isto xa o facemos. Pero realmente len? Sí, devoran lectura. Se as poñemos e acompañamos esas lecturas, devoran as lecturas". E diredes: "Buah, pero seguro que libros destes super chungos". Pois mirad, esta semana empezamos con este libro. As risas que nos botamos con isto, non podedes imaginar o que é unha aula de terceiro facendo coro de boticarios. É a cousa máis escacharrante que vos podedes tirar á cara. Pero o mellor de todo é que saen ao patio e van cantando "lela, lela", e van cantando polo patio. É dicir, o que vos dicía ao principio, esa paixón. Ben, traio-vos unha actividade que parece unha chorradísima, pero quero explicarvos algo sobre ela e vouno facer despois de que a fagamos. Algo que traballo cos cursos son os knowlings. Neste caso, traballámolo sobre Rosalía de Castro. Este knowling é interpretar un texto de maneira visual. Lembrades o que vos dixen de acheguémonos nós á rapazada, non obriguemos a que a rapazada nos interprete a nós e faga un traballo de arqueoloxía, que somos vejestorios, por Dios. Esta interpretación fai que teñan uns obxectos e con eses obxectos deban representar un dos poemas. Este non se ve nada ben, aí non o ves ben, aquí sí que se ve. Mirade este, por exemplo: "Fun un domingo, fun pola tarde". Mirade todo o percurso que fai. É deste ano este knowling, eh? Hai algúns que son un pouco tétricos. A mí este meteume un pouco de medo. Pero tiña sentido, tiña sentido. Ben, pois que ides facer? Ides facer un knowling. Para iso necesito que poñades mesas de A4 ou de A6. Sí, imos traballar. Escolledes vos o poema. Que haxa alguén que escolla un de Marta da Costa, por Dios. Neste caixón desastre que é a literatura, na que debemos avaliar a oralidade, a lingua, debemos avaliar toda a parte de gramática, sociolingüística, literatura, que debemos introducir os valores igualitarios, non sei en que quen nos organiza o currículum, non sei en que estaba pensando, pero si é posible. Agora mesmo acabades de facer unha actividade que eu na miña aula estaría co meu diario de observación, coa miña rúbrica, e vería: fala galego e fai as sete vogais e pronuncia a velar, e faría toda unha proba sobre a oralidade. Non só é que non os coñecedes de nada, que de quen ven dun lado, e non só traballastes en grupo, senón que traballastes entre todas as persoas do grupo, iades por mesas: "Ti tes, dasme, non sei que, o pegamento, quen ten as tesouras, quen ten o non sei que". Vaya, podemos emprender e podemos aprender a aprender. E non só, é que eu non vos dei o texto, tivestes que ler e tivestes que buscar e tivestes que solucionar e chegastes a acordos cos compañeiros e as compañeiras, e eu non vexo ningún individual, por agora son todos grupos. E ademais, non só, e que acabades de crear o voso propio poema. O poema é voso xa. Acabades de facer unha interpretación do poema. Sei que tedes máis, pero vanos expoñer aquel grupo, porque outra das cousas importantísimas na literatura nas aulas é aquilo que podemos levar para a casa, aquilo que podemos chulear no patio de "Mira lo que me dijo la profe, mira lo que me trajo". Ides chulear vos de vos tamén. A compañeira que non ve. Porque animade a vosa xentiña a participar en certames, a escribir, por favor, dadelle visibilidade, porque a literatura achéganos todo isto que vedes posto nunha programación e dices: "Joi, que coñazo, que si o 40% disto, que si o non sei que, e a competencia non sei cuánto". Acabades de traballar todas as competencias nunha actividade e non demos esa aula magistral e movéstesvos. Non teñades medo, porque se vos, que sodes xente medrada e presentades a declaración da renda, disfrutastes, ristes e o pasastes ben e coñecestes a alguén ao voso redor, imaxinade isto nunha aula de xente de 11, 12, 13, 14 ou 15 anos, incluso bacharelato, que o pasan guai. Ben, a ver, a vosa interpretación antes de marchar. Veña. Nós fixemos unha especie de collage empregando restos de revistas, alambre con plumilla, pegatinas e diferentes recursos, e decidimos que o poema non entraba enteiro, entón decidimos seleccionar unha serie de fragmentos que se conectaban coas imaxes que seleccionamos. A ver, ti, que puntuación lle das no galego? Sabe utilizar o galego ou non? Sí. Moi ben. Estás aprobada. A ver, ti, na parte literaria, mírelle aí se ten boa escolla do poema, se se corresponde visualmente. Só con ler ou vear xa foi boa escolla. Podedes lernos ese anaquiño, porfa? O Sí. Diferentes. A ver, leo. A espuma, bordar de perlas a espuma, o ruir crecente do futuro, o vear do océano, miles de quilómetros mar adentro, o mar é escuro, é petróleo. Coa boca chea de area, miramos a praia. E as autorías de quen son? A autoría é de María Lagos e o poema é Graduación, que está dentro do libro Ninguén morreu de ler poesía. Moi ben, maravilloso. Alguén máis? Temos un último minuto, alguén máis que queira fardar do seu? Non queríades vos? Nós coa compañeira que non está aquí. Nós fixemos outra versión do mesmo poema. E como fostes dar no mesmo poema? Será porque estaba no curso aquí, María? Non, é que eu trouxen o poema para que mo asinase. Casualidade, non? Como é. E escolleste os mesmos versos? Un sí, pero o resto non. Escollemos unhas tortillas. Pero tamén trepidante, é fermoso, é doce, ver o sol bordar de perlas a espuma, ser parte da canción feliz no mar e saber que, aínda que os músculos non coñecen o cansanzo, saber que aínda podemos remar, remar co corazón ardente. A vosa verticalidade está comprometida ou podes mostrar? Mirade que chulada. Moi ben. Alguén máis que queira mostrar o seu? Ai, ese nosoutras, que maravilla. Poden intentar mostrar algo, se vai caer algo, probablemente este está así un pouco regular. Eso, tes que mostrar pa atrás, que senón os compañeros non ven. Para aí. Entón, o poema que escollemos é a Cabeleira, Claudio Rodríguez Certo. Puxemos un pouco ese nosa no centro, porque é certo que parte da individualidade, pero para falar dun Da súa terra, da súa patria e do noso e de como se construe a través tamén do colectivo, non? Entón, puxemos ese nosa no centro interpretando iso, e tamén o vento, parte do poema por aquí, e a cabeleira da lúa, que puxemos, pues, este brillante en representación da lúa, que era o que tiñamos, a inmensa cabeleira da lúa, o laberinto, e o verso final, vou por aquí, desculpa, o verso final é a inmensa cabeleira e labirinto no que solamente falo a quen eu amo. Entón puxémolo aí arriba, usando os recortes do xornal e as brillantes da lúa, as estrelas. Se queres leo máis fragmentos do poema que Non, paréceme maravilloso e ademais paréceme maravilloso cos acordos que chegastes aí, que por vin discutir sobre as rayas e tal. Algún máis? Ben, pois compañeiras, compañeiros, por favor, difundide literatura que non é moi necesaria, pero non lle quitedes esa parte lúdica, que non todo sexa analizar as subordinadas. Disfrutade, gozade, porque tamén é unha forma de normalizar, de dinamizar e de facer comisión de festas ca lingua. Así que moitas grazas pola tarde de hoxe.